Veciñas e veciños... Tatará, arranca dunha vez, ó. Pon tu mano en la mano de aquel que te guiará. 50 anos xa. Ai, xindiño, cando os faremos, tía Maisel? Non se cadra nunca. Ao mellor morredes antes. Como te dices iso, loba? Sería sen querer. Foi querendo, foi. Aguantarte a ti tamén dá o seu chollo, Esas hormonas, Maite, esas hormonas. Xesús, que gorda estaba. Non che broma ninguna, non? Lercha! Eu non teño a cabeza tan mal como vos queredes que a teña. Ois que sexa capaz de comer o seu ateísmo e toda esa herexía que lle sai das entrañas para recoñecer o mérito de Don Crisanto. Que te abrandaches cos curas. Que non quero celebracións, oides? A única placa que vai haber co nome do vello é a do nicho cando a espiche, pero non se preocupe que apago eu. Delmiro reelección. Vai, xa vai. Hola, don Horacio. Hola, Ana, que faz aquí? E David? Necesito un lugar onde pasar a noite. Pensei que é o mellor vostede. E a túa tía pasoulle algo? Mellor explico yo mañá. Un momento, desculpa, pero creo que é mellor que non quedes aquí. Non podo. Isto é Santo Antonio de Louredo, son as 12 da noite, es muller. Se quedas dormir aquí na Reitoral vou acabar tendo problemas outra vez. Pero estou embarazada. Dirán que o fillo meu, como pasou con Fina. Todo o mundo sabe que o pai é David. Pois dirán que enganas conmigo, como pasou con Conchita. Don Horacio, vostede aínda está medio dormido, non? Sí, iso é seguro. Vou chamar a Amelia. Non, por favor, non lle diga nada a miña tía. Vale, muller, tranquila, está ben, pois... Vou chamar a Moncha. Os meus sogros menos. Por favor, don Horacio, non lle diga a ninguén que estou aquí, por favor. Un momento, Ana. Pasou algo? Marchei da casa. Deixei a David. Perdón? Que deixei a David. Oye, pero por qué? Por favor, don Horacio, agora non me preguntes, que estou moi cansa. Vale, desculpa, está ben. Desculpa, de verdade, Ana. Juro que esta vida me está volvendo paranoico demais. Don Horacio, sinto molestalo desta forma, pero é que non tiña outro lugar onde ir. Collo isto, veña, pasa, anda, por favor. Eu podo dormir no sofá? Non, de ninguna maneira, hai outro cuarto arriba. Moitas grazas, don Horacio. Só espero que esta vez non me parta a cara. Como di? Nada, non me fagas caso. Cousas miñas. Bos días, alcalde. Como madrugan os parásitos. Que parásitos, ó. Estou preparando o almorzo. Como se iso chegase para pagar todo o que tragas. Carallo, que mal despertar temos hoxe. David, fillo, que alegría verte. Delmiro, mira que meu. Hola, mamá. David, que tes? E esa cara? Hola, Josito. Hola, papá. Que David? Visita sorpresa, Non virás pedir cartos. Almorzo si que che damos, ó. Deixadevos de parvadas.
David, que pasou? E Ana, non veu contigo? Non sei onde está. Como que non sei onde está? Marchou da casa sen dicirme nada. Mira, para pasarte algo. Ai, por favor, mamá, non digas iso, que bastante preocupado estou. Quedanlle uns días para sair de contas. Se isto xa o sabía eu. Erades moi novos para asumir responsabilidades de parella. Sí, Moncha, pero se as asumen, que achanten con elas. Supuxen que Ana viría a Louredo, é o único lugar que se me ocorre. Pois para non vir arrastrándote detrás dela, xa non debiches deixala marchar. Telmiro, polo amor de Deus. Iso non teño, Moncha. A ver, a esa almorzamos. Que a barriga chea as penas son menos, non? David, xa podes ir atopando a tua muller, eh? A min con manter un chupón nesta casa ben me chega. Eu marcho. Ti quedas. E ti vas manter a quen eu che diga. Que estás falando do meu fillo e do meu irmán. Grazas, Moncha. E a ti, como se te ocorre deixar marchar a tua muller sen saber onde vai? E ademais preñada. Vienen con alegría al Señor, cantando vienen con alegría al Señor. Y vamos con alegría. Don Horacio, como se lle ocorre? O que, de que? A cociña é o meu territorio, xa llo dixen o primeiro día. Ah. E o almorzo preparo yo eu. Sí, era por facer algo, muller. Ande, sente. É moita presa tiña? E que? Esta noite fixeronlle facer garda ou...? Por que di? Porque ten unhas olleiras que lle chegan aos pés. Ai, non dormí moi ben, iso é certo. Vou! Ai. Diga. Amelia, son Moncha. Ai, Monchiña, que mala voz tes, muller. Sí, levanteime fatal da gorxa. Iso chego de Ana. Non lle preguntes directamente. Improvisa. Amelia, non vou poder ir a catequese. Ai, por iso non te preocupes, que xa chamo eu a Elsa. Mira, Monchiña, ti necesitas algo? Non, nada, vou meterme na cama. E de Ana, dixo che algo. Cona, David, que te estanes. Eche moi bo o mel con limón. Veña, coídate, Que non lle digas que eu estou aquí, Amelia, don Horacio está. O cura non, Moncha, o cura. Sí que está. Queres que cho avise, Espera. Non avises, non lle quero nada. Era só por saber se estaba. Pois claro que está, muller. O cura metafociño, xa fodemos. Eu fíome de don Horacio, Fíome do carallo, ti non és fillo meu. Veña, se non queres máis, déixote. Sí que quero. É que verás, don Horacio... O cura non, Moncha, o cura non. Está só. Como que se está só? Sí, quero dicir, si está só con alguén máis. Estará co Espírito Santo. Mira, Moncha, don Horacio pode estar con quen lle pete, que para iso está na súa casa. E ti, na túa, Claro que estou na miña. Con Delmiro Eu non, mamá, a mí non me biches, Moncha, déixote que teño moito que facer. E non fales moito, que é malo para a gorxa. Ata logo. Hola, nena. Hola, don Crisanto. Espero que Moncha se recupere a seña. Non é que non me fíe de Elsa, pero últimamente... Pois estaba rarísima polo teléfono. Normal, muller, se tiña voz tan mal. Non é iso. É que me preguntou se estaba vostede só. E con quen ia estar? Por min como se está tomando café co señor bispo. Eu xa sabe que non me meto nas súas cousas. E se non o fago eu, Moncha ainda menos, Bos días. Bos días. Amelia, e que tal anda a tua sobrinha? Ah, moi ben. Anda lá por Lugo. Xa lle queda pouco para telo neno. É que me pareceu vela na porta. En que porta? Aí mesmo. Hai un momentiño. Ande, sente que lle poño o leite. Veña.
pequei moito de pensamento, de palabra, de obra e de omisión. Pola miña culpa, pola miña culpa, pola miña grandísima culpa. Queres deixar de rosmar dunha vez, Moncha? A ver, Amelia dixo algo de Ana, si ou non? Deixádeme, deixádeme que se mentín foi pola vosa culpa. Pois pecaches para nada, Moncha, porque quedamos como antes. Ana ten que estar en Louredo. Ana, mira, como te divorcias dela, parto esa crisma. Pois ti ben que querías divorciarte de min. Non te confundas, Delmiro, eu quería nulidade. Te quería la cona, Moncha. Parade xa, non vai haber divorcio ningún. Iso pregunta yo a fuxitiva, cando deas con ela. Non haberá que denunciar a súa desaparición. Sí, claro. Pois ala, a denuncialo a Lugo, que para iso me vides alá. Pero, papá... O teu fillo non se move daqui, ata que non apareza a súa muller. E se queres colgamos un pé de pensión aí na porta. Antes colgamos un té de taxi e ninguén che botou na cara. O taxi deunos de comer a todos nesta casa. Xa, grazas aos números que fixen eu para chegar a fin de mes. A ver. David, así non podemos seguir. Por favor, non berres. David, non me levante la voz. Os veo, claro que berro, porque isto non me conta. Se cala, rapaza, necesitaba respirar, Moncha. Se quere respirar, que vaya a un veneno. E por que non mo dixo, en vez de marchar? É que se vexo diante non sei que te fago, Non o sei. Ana. Preciosa. Caramba, que regalo che mandou o noso señor. Non sabía que estabas aquí. Por pouco tempo volvo ao convento. Espera. Había unha canción para estas criaturas. Sinto moitísimo, pero teño moitísima presa, Pero a ver se teño ocasión de cantarche antes de marchar. Ven con nosotros a caminar, Santa María, ven. Ven con nosotros a caminar. O qué? Santa María, ven. Nin a mires, pasa dela. É a canción que lle ia cantar a Ana, pero marchou moi apurada. Espera, papá, que dixo de Ana? Falará de Santa Ana. Esta é das que me virxes e toda esa carallada. Millor pregúntolle. David, que lle falta unha fervedura. A toda esa familia reventoulles unha vena na cabeza. Anda, vamos. Si te parecen tus pasos inútil caminar, tú vas abriendo camino. Don Crisanto, teño que contar ya. En confesión? Non, en confesión. Non é necesario. Pero debería quedar entre nós dous. Polo menos de momento. Entón, mellor en confesión. Ave María Purísima, sen pecado concebida, xa sei que hai unha semana que non confesas. Veña, dalle. Ana está aquí, en Santo Antonio de Louredo. Que Ana? A sobrinha da Amelia? Ten problemas con David, apareceume na porta onte por a noite. Así que esta mañá vine realmente. Sí, viuna, era ela, sí. Vina. E ti calado como un peto. Don Crisanto, estou yo contando agora, por favor, non perdamos a perspectiva. A miña perspectiva teño moi clara. Ainda que ti pretendas tolearme. Escoite, Ana estaba cansa, moi cansa. Só quería un lugar onde dormir. Espera. Pasou aquí a noite. Pois sí. Pero ti non aprendes. Mira que meter outra muller na casa. Non che chegou con Conchita. Ana ten problemas, non quería recorrer a media e non tiña outro sitio. O conto de sempre. Vai facer. Pois, a ver que di o bispo. Un momento. Está baixo segredo de confesión. Pero se ti non querías confesar. Pero vostede sí. Así que agora... aguántese. Pois vas a apañar unha penitencia que nin Xudas Iscariote. Xa xo digo eu. Hola, tía.
Hola, niña. Que tal, como estás? E o embarazo que tal? Ben, vai todo ben. Ah, pois non sabes canto me alegro, muller. E que, estás na casa? Sí, claro. Aquí en Lugo. Ai, en Lugo, Ah, mira que ben, Pois sabes que, muller? Que te escoito. Como se estiveses cerca de mí, muller. Pero como me vai poñer de penitencia un rosario e unha novena do Crisanto? O rosario por mentirlle a Deus e a novena por mentirme a min. O castigo ten que ir acorde coa falta. Entón, 2 rosarios e 2 novenas. Perfecto, pero despois non pregunte por que ninguén quere confesar como vostede. Pois ti que parvadas está... Só a ti se cho corre vir as agachadas. Mira, niña, eu fun quen te criou, sabes? E se tes algún problema, debería ser a primeira en sabelo. Non te quería preocupar, tía. Ti nunca me queres preocupar. Pero a Moncha, ven que a metiches na túa casa para que che solucionase as cousas co teu home, verdade? Por favor, diso xa hai tempo. E foi idea de David, chamona a él. Pois ti deberías chamarme a min, que sempre teño que saber o que che pasa polos veciños. O rosario en paz. Feito. Ai, a niña, non te poñas así, muller. Ti xa sabes que sou unha arroutada. Ana, queres un vaso de agua? Cálmate, nena, que ainda vas ter aquí o pequeno. Ninguén me entende. Non, Ana, muller, nos estamos aquí para axudarche. Mira, o que tes que facer é falar, dicir as cousas. E logo David? David nunca está na casa. Sempre ten algo que facer. Ese saiu tan castrón como o pai. E cando lle falo de que teño medo de que algo poida sair mal. Ai, miña nena, non digas iso. Ves? Eso di él. Que se non digo máis que parvadas. Que se... Bo, non podo falar con ninguén. Veña. Amelia... Mire, vostede non me fale, Que ben me puido dicir que Ana estaba aquí. Non che debín perdoar a novena. Lidia, está Amelia? Non, estará na reitoral, vai mirar ali. Sí, xa vou agora. Ponme un paquete de chourizos e aceite do bo. Moi ben. Pero que tes, muller, que parece que te lo baile de San Vito. É que levo moita presa. Ponme tamén amêndoas, cacahuetes e noces. Ah, e yogures de sabores. Ai, que ben veu, David. Non. De onde sacaches iso? Muller, os yogures de sabores só os levas cando te lo fillo na casa, que a Delmiro só lle gustan os naturais. Pois non, son pra Josito que se traga o que lle poñan. Ben se lle nota. Ala. Moncha, daqui sobranche cartos. Quedan profundo. Vale. Ata máis ben. Ata logo, Moncha. Quería obleas para levar a miña congregación. Nós tamén as facemos, pero estas teñen algo especial. Faguas con moito amor. Cantos paquetes che poño? 3. Mira, Moncha debe de ir tan apurada para facerlle a comida a Nora, non queres? Viñeron os rapaces. Xo sabía eu. A min extrañoume ver a Ana soa pola rúa con esa cariña de preocupación. E terá problemas co embarazo. Por iso Moncha levou tanto froito seco. É o que comen as embarazadas. É o que come Moncha cando está nerviosa. Ah, cando a vin, Ana estaba diante da casa de Moncha como dubidando se entrar ou non. Igual ela quedou na da Amelia. E marchou toda apurada xusto antes de que saíse David. Pero iso non quere dicir que teñan problemas de parella, Xa sabía eu que os yogures de sabores eran para David. Non sei por que me mentiu Moncha. Ai, unha nai fai o que sexa por encubrir un fillo. Os problemas maritais son tan complicados. Canta razón tes, preciosa. Son 15 euros. Ai, dame tanta mágoa marchar de Santo Antonio de Lourel. Claro. Pero o deber é o deber. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Que voz, preciosa, que voz. Non é nada. Marcho, ata logo. Ata loguiño. Ata logo. Ata logo. Hola, Socorrito. Sabías que David, o fillo de Moncha, está aquí? E a Nora tamén. Ana, David sabe onde estás? Non falei con el.
Pero creo que me veu buscar a Lúredo. Por iso Moncha facía unhas preguntas tan raras esta mañá. Quería saber se estabas. A Moncha está enferma, Amelia. E David ten que estar preocupadísimo, Tes que chamalo. Para qué? Se non me fai caso. Iso é o exemplo que lle deu seu pai. A ver como educas ti ese neno cando naza. Pero, Duque Santo, me colabore un pouco. Pois vou colaborar. Agora mesmo lle vou dicir 4 cousas a del. Por favor. Non quero que ninguén discuta por nós. Estou de acordo. É máis, canto menos xente saiba dos vosos problemas, eu penso que mellor, verdade, don Quisato? Sí. Ti sempre tan listo. Era Lidia. Quería saber como estabas. Lidia? Sí. Quixen disimular, pero díxome que non fixese o parvo. Que ben sabía que viñeras. Delmiro, véxonos outra vez na boca de todos. Lidia se desconfía que David está aquí. En nada descubrirán que ten problemas con Ana. Ai, Jesús. Delmiro, ti escoitas? Ti que faz aí? Estou de garda, por se chaman ou calquera cousa, non sabes? E Delmiro? Non está? Ti oíches algo? Do que dixeches? Nadiña de nada. De David, Josito, de David. Non te ceques, Monchiña, non te ceques, muller. Non ves que non deu tempo que se corres o conto? Isto é Santo Antonio de Laretas, Josito, de Laretas. Xa te veron poñer pingando ao meu fillo. E de paso a min. Que ninguén sabe nada, muller. Concello Louredo, dígame. Non son Josito. O que, ó? Sí, todo ben, sí, ala. Veia, non te preocupes, ala, hasta logo. Ai, mamá, pois sí que o saben, carallo. Quen era? Mariados, isto. Quería saber se Ana e David xa estaban a ben. Diz que falou con Preciosa. Pois se Preciosa o sabe, será porque yo dixo a Amelia. Non creo que sexa imprescindible, Que sí, Ana debe estar con ela. E Amelia mentiume cando chamei esta mañá. Muller, ti tamén lle mentiches dicindo que estaba rouca. E calando que viñera David. Non compares, Josito, non compares. Bos días, Amelia. Bos días. Vexo que levas mantéis. Sí, acabo de lavalos e levos á igrexa. O señor acho pagar. Sí, ala. Claro que sí, muller. Ainda que agora estea sufrindo un pouco co Dana David. E logo? Atopei a Ana pola rúa. Mira ti. Non parecía moi contenta. Claro que iso xa o saberás. Seguro que ela non ten segredos para ti. Pois non, contamo todiño. E ademais con David non lle pasa nada, sabes? Muller, os amores reñidos son os máis queridos. Ainda que eu tamén estaría un pouco desgustada, como a ti e como a Moncha. Foi visitar a Moncha? Non, vina na tenda. Pero se estaba malísima da gorxa. Pois parecía que estaba ben. Foi comprar comida pro fillo, pobriño. E pobriño, por qué? Muller, Ana sempre foi de máis carácter que David. Diso nada, oiches? E además que ten que ver iso? Non, nada. E se ela se enfadou con el, os seus motivos tería. Non serei eu que non negue. Mira, mellor será que vai a onde ía, E se necesitas axuda, avísame. Os nenos aínda non chegaron. Se queres podes dar ti a catequese. É unha sorte que te puxeses ben tan pronto, ma. E dalle, que eu non estive enferma, Elsa. Pero Amelia chamoume para dicirme que estabas mal da gorxa. Porque yo dixen eu. Entón enganáchela. Foi unha desculpa, Elsa. Unha desculpa para saber se Ana estaba na casa. Pero deixa que collan. Ana. Amelia mentiume. E ti dixeches si que David estaba contigo? Por suposto que non. Entón tamén lle mentiches ti a ela. E 2 veces, Moncha. Elsa, non me quentes, Caramba, resucitaches como a Lázaro. E ti non estabas na cama malísima da gorxa. Será que o meu mal ten cura, non como doutras, que é crónico. Trapalleira, mentireira, lercha. E ti que? Ti xa sabías do conto. E fixeche esta tola cando chamei para avisarte, non?
Eu xa non sei nadiña, Amelia. Por que non vas buscar a túa sobrinha? E por que non vai o teu fillo, en vez de estar na casa cunha perna sobre a outra? O meu David está máis preocupado do que merece Ana. Ai, si, o teu fillo é un santo. Ten moi bo exemplo na casa. A ti vou te poñer no sitio. Ai, si, pois a ver si é certo. Mancha! Ai, Mancha! Manchiña! Manchiña! Aquí estás, Josita. Vais algodón, Lidia, todo o que teñas. Ai, Xesús, pero a Amelia debeulle de dar ben a Moncha. Deixoulle a cara feita un ece homes. En que? Mon Cristo bendito. Pois pa próxima que avisen, botamos un pouco de barro e montamos unha pelexa de nenas. Home, nenas. Están na flor da vida, Sindo. Como a min. Ala, deu un enredo máis que ainda se vai enfatar o ollo a Moncha. Apúntamos, si? Sí. Dalle saúdos, Josito. Carallo pra Amelia, que escondido tiña o gancho de dereita. Non creo que volva a sacar. Tiña don Horacio e don Crisanto como unhas veras. Depende, estás lendo o catecismo inteiro. Mira, polo menos puxo os curas de acordo. Eu non sei como a Amelia se lle puido ir así a cabeza. Eu son Moncha e denuncio. Nin que a muller do alcalde fose unha santa. Seguro que as merecía. Che, Moncha o único que facía era defender a David. Aí. Abandonado pola muller, que sodes unhas arpeas. Se Ana desapareceu temporalmente, David metería zoca en algo, non? Pero que inocente é, Santiño. Inocente e brando. As mulleres sonche todas da pel do demo. Como dis, miñato? Salvando as presentes. E non será que el tiña un asunto con outra? Xa está ben, que nesta vila hai unha sesión por opinar das relacións de parellas. Podemos opinar da túa. Ai, que non ten claro. Porque non quere, que senón parellas. Miñato, o caso é que iso é cousa deles, e punto. Eu tamén creo que hai que deixalos tranquilos. Porque non sabemos quen leva razón. Claro que o sabemos, Sindiño. Moncha. Lidia, un poquinho de respeto, que Ana está esperando. Como a ti. O único que ela sabe quen é o pai. Xa, igual que a tua filla, non, Puri? A miña filla fina sabe perfectamente quen é o pai de Antoniño. O único que non solta prenda. Ai, pero Josito non trouxa mercromina. Sí, Moncho, sí, pero isto desinfecta máis. Ai, pola cruz de Cristo, Delmiro. Estáche ben, andas facendo de Chuck Norris. Estás te rindo de min? En absoluto. Ai! Valor, pequeno besbello. Valor. Ai. A culpa é da lagarta de Ana. Por enredanta, por cona mala pécora. Como a ves adiante. Se a ves diante, avisas a David. Estálle desfacendo a vida, E a miña cara pola súa culpa. Voulle cantar as 40. Mira, Moncha, como te poñes a mal coa rapaza, igual non nos deixa nen coñecelo neto. Non será quen? Tampouco pensei eu que Amelia fose quen de partirche a cara e mira. Ai! Perdoa. A ver que che sopro. Así. Ai! Como que non se arrepinte? Non. Eu o que fixen foi defender a miña sobrinha. Ah, claro, era necesaria tanta violencia. Muller, se ainda fose con Delmiro... Miren, ao mellor se me foi un pouco a man. Pero é que Moncha viña cara a min co bolso levantado con cara de tola. Pois a cara de tolas a non se distingue entre tanto golpe, Amelia. Deille un. Venda por riba diante dos nenos. Ai, eu non os chamei, chegaron xusto nese momento. Non sei para que vin. Non caíamos no desánimo. Sempre hai unha saída. Podo organizar unha cea de reconciliación para as dúas familias. Ai, nin morta, Ti mellor non te metas. Pero, meu tío, eu non podo marchar deixando atrás tanto rancor. Pois empeza por calar a boca. Mira, preciosa, eu desa familia non quero saber nada, E menos para facer as paces. Amelia, xa vale. Non sexa tan egoísta. Pero eu non falo só por min, tamén falo por Ana. A que si, nena? Vale, xa, Ana, escoita. David tamén é a túa familia. Non a condicione. Amelia. O mellor o que propón Preciosa non é tan mala idea, non crees? Preciosa, non te ofendas, pero eu non teño corpo para comidas. Con permiso. Moi ben, así. E agora para facer as follas das árbores hai que coller o pinceliño así de canto, Tiqui, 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 tiqui. Así.
así? Ti non deberías estar na cama, Moncha. É que preciso relaxarme, Elsa. E a pintura reláxame. É o que máis me relaxa. Pero, Elsa, dende cando as ovellas son verdes, muller? E ti quen demo és? Unha marchante de arte, unha experta. As árbores. Hai que centrarse nas árbores. Que se centre la na filla. Non lle vai a quedar preñada outra vez. Ai, Moncha, cambia de tema, que ese xa está moi gastado. Como che doe que Fina sexa nai solteira, Pois mira, a este paso pode montar unha asociación con Maite. Ah, e con Ana tamén. Pois nada, se hai que montar unha asociación, móntase. Váyase se monta. Aquí cheira a divorcio. Puri! Iso é o que conseguistes ti e máis Delmiro. Poñer a malo voso fillo coa muller. É unha pelexa de enamorados. É que a vosa nora non vos traga. Retira iso agora mesmo! Polo carallo arriba! Moncha, arrédate aí, Moncha. Ai, Maite, fai algo, que se matan separas. Que va, que eu xa non estou en condición. Xala, arboriño. Ti non me vas a ensinar como se educan os fillos, bocoi! Moncha, colle a lingua e darlle unha volta por aí abaixo. Cuidado, collo malo, Moncha, xa moutado. Moncha, eu entendo que quería defender a David, pero non debeu recorrer a violencia. Pero, a que violencia recorren eu? Se os golpes nos deron a min. Non me veo os ollos. Pois desde aquí non distingo moito, a verdade. A cuestión é que ten que arrepentirse. Si xa me arrepinto xa. A próxima vez respondo. Pero, Moncha... San Cosme, San Damián, collédeme da man. Santo Antonio, líbrame do demonio. Santa Lucía, guíame noite e día. Elsa, pode rezar máis baixo. Non ves que non me deixas escoitar a penitencia? Perdoa, Moncha. Pero, Moncha, por amor de Deus, acogue. Perdoe, padre, pero que teño os nervios de punta. Podo marchar xa? Pois, veña, eu absolvo os seus pecados no nome do Pai, e do Fillo e do Espírito Santo. Amén. Vaya con Deus, e un pouquiño de calma. Ave María Purísima. Sen pecado concebida. Diga, cales son os seus pecados? Ai, don Horacio, eu xa non podo máis con tanto estrés. Chovían uns golpes, bimba, bimba. Eu no medio. Esa, veña, mulleriña, tranquila, Esos non son pecados. O que pasa é que está un pouquinho nerviosa. É normal. Pero ten que tranquilizarse. Vostede tamén ten que tranquilizarse. Señor, veño pedirche pola miña sobrinha. Xa que non tivo moitas luces para escoller o home, dallas agora para que se arrede da familia política. Ilumina, señora David, para que saiba criar un fillo mellor do que outra criar unha sobrinha. A min dame paciencia coas laretas. E xa que estamos, se che sobra sentidiño, reparte polo banco de diante, señor, reparte. Repartirei, repartir eu. Pois ben, que agora estou en garda. Es que teña que arrastrarte polos pelos, oiches? Que? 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 A ver, que? Que? Amelia e Moncha! Amelia, non lle deas na boca, muller. A Sancristía conmigo, xa. Iso, que? Como que? Case se volven pegar no medio da igrexa. Vos tres parecese normal. Non todo vai ser poñela outra meixela, padre. Moncha, acabo de darlle a absolución. Nin que lle saíse do peto. Deixe a padre, que se vai consumir igual nas chamas do inferno. Eu intento, De verdade que eu intento, pero isto non ten sentido ningún. Ana e David están sufrindo, vostedes en vez de axudalos enredanse en pelexas. Isto non ten sentido ningún. Eu non cheguei a darlle a ninguén. Moncha, perdoa polo do ollo.
O esquerdo, Xa. Eu tamén debín de ir coa verdade desde o principio. Perdóame tamén ti. Agora xa empezo a entender algo. Eu agradezolles que o intenten e estou seguro de que Ana e David tamén lle lo agradecerán. Perdoen. David seguro que está moi ben educado. Pero que dis? Que a miña nena non? Mira, Moncha, non me... Amelia, Amelia. Quen empezou, Fun eu. Tamén é verdade, Moncha. Agora que comezaban a... Eu o único que dixen é que meu fillo estaba moi ben educado, máis nada. Pero eu que non dixo que? Estánme acusando de calar. Pero vostede sabe o que quería dicir, no fondo, ou non? Ou está parvo? Ai, padre, perdóeme. Perdóeme que xa non sei ni o que digo. Por favor, yo lo pido, non empecen outra vez. Sí, adiante. Eu case mellor volvo noutro momento e rematamos a confesión, que agora ainda lle estou algo nerviosa. Ala. É que non entendo que foi o que fixen mal. Seguramente nada. Ana non me quere ver, nin falar, nin sequera colle o teléfono, non responde as mensaxes. Bo, as mulleres non hai santo que as entenda. Unhas veces falan demais. Carallo se falan. E outras non soltan un chío. E ti nunca sabes cal das dúas cousas prefires. De repente actúa como se me odiase e eu non sei por qué. Iso pasou nos a Lidia e a min algunha vez. Resolvémolo porque atopámoslo o equilibrio. Te topaste lo que o? O equilibrio, miñato. Equilibrio. Ai, o equilibrio. Iso é porque agora non está ela, pero deixa que volva, deixa. Reuche unha do revés. Mira, para arrear a rea Moncha que xa está feita. Está Lidia? Non. Pero como ela é máis indo, teñen o equilibrio, podes pedir a ela o que queiras, Elsa. Un anís. É para quen é? Para min, quero un anís, eu non podo. En copa, se pode ser. Ai, Elsa, di que sí, espelúxate. Eu xa non podo co estrés. Se Amelia e Moncha segan pelexando, eu non sei que vai ser de min. Se fago iso, eu rebento. Apuntamos indo ata mañá. Ata mañá. Era o que lle faltaba a esta agora, meterse á bebida. Tampouco é para tanto que iso foi un grolo, Presindiño, ponme outro. Outro? É que estou dos nervios, eu non me ves, teño que tranquilizarme antes de chegar a casa. Como notan as velliñas. Non cho notas, te cho noto eu. Elsa, tomas outra como esa, pago chao do meu peto. Non. Xa dou chea. Hola, Maite. Ana, pasa, muller, pasa. Ai, canto me alegro de verte. Mellor dito, de vervos. Felicidades a ti tamén, que xa me contaron. Xa, senta. Imagino que tamén che contarían as circunstancias, non? Pois sí. E creo que tomaches unha decisión moi valente ao dar este paso ti soa, Maite. Eu tamén creo que tes sorte de ter a David ao teu lado. Sinto, Ana. Non pasa nada. Vai ter razón Delmiro. As hormonas. No fondo sabía que aquí non podía esconder moito tempo que David e máis eu, pois, non estamos ben. Algo in nas clases. Tampouco é que escoitara moito, Ti xa sabes como é a xente desta vila. Sei. Con todo botei en falta Louredo. Sentíame moi soa en Lugo. Tranquila. Xa verás como todo ten amaño. Eu non estou tan segura. Creo que David non me entende. Xa. E ti non tes medo do que poida pasar cando naza teu fillo? Un pouco, sí. Agora é cando máis boto de menos a meu pai. Pero ti tes sorte, que tes a Amelia para apoiarte. Mira, porque don Horacio me obrigou a pedirlle perdón, que senón... Non lle irías dar nos dentes tamén. Aí non, pero a boca ben que lla fregaba.
Que Deus me perdoe. Muller, Moncha non é mala. É como é? Algo trapalleira, se cadra. Mentir mentiu e 2 veces, pero sen intención. A ver, intención sí que tiña. Bo. E tipo arriba quería la convidar a cear. Ja. Se cadra tes razón. Non creo que agora Delmiro nin ela queiran vir. Pois mellor así. Hola, Ana. Hola. Que? Ves da rúa? Veño. Querías tirar un pouco as pernas. Ensinándote por toda a vila. Non sabía que estivese prisioneira. Mira, Ana, fuches tía que chegou aquí agochándose de todos, ou non? Así que non sei a que ven ir fachendeándote por toda a vila. Eu non ando fachendeándome, tía. Ana, non me gusta nadiño o que estás facendo, E dígoche que non és unha nena, que che quede claro. Pois entón, non me trates como se fose. Sí, adiante. Perdoe, don Horacio, non quería molestar. Pero que dis, muller? Por suposto que non molestas. Claro que sí. É o único que fago. Molesto a David. Ana, non podes dicir iso. Molesto a ti, Amelia. E vostede disimula mellor. Pero seguro que tamén o molesto. Pero, Ana, muller, non podes pensar así. Veña. Amelia, a Ana non ten que andar pedindoche permiso. Eu non preciso tal cousa. E aínda que ti a educases, non te la culpa do que fai. Pero eu non lle ensinei a pelexarse co seu home. Claro que non. Non fagas caso do que diga a xente. E non dirán que a culpa é miña. Non creo. Son capaces, pero eu non oí nada. O que lle pasa a Amelia que está moi preocupada por ti, pero non sabe como axudarche. Pois, por exemplo, deixando de mirarme como se eu tivese a culpa de todo. Non é xusto, don Horacio. Xa, pero tampouco é xusto que ti te escondas de David. Ana, tens que falar con el. Non podo, don Horacio, non teño forzas. Ya sei que é duro, pero David ten dereito polo menos a saber que o seu fillo está ben. David tamén podía vir buscala, que sabe de sobra onde está. Pero ela tamén é temuda con ganas, Amelia. Non podes negar que é sobrinha túa. Mira, preciosa, ímolo deixar, Ímolo deixar que... É a tía. Tranquila, seguro que non é nada. Ainda lle doa moito? Iso solucionámoslo con esta inyección. Prepara o co, Amelia. Don Horacio, mire para lo ande. Ai, Amelia, muller, non me vou asustar, veña. Ai, non lle penso ensinalo cunha cura. Ui, que xenio, muller. Canta máis tensión, máis se che contrae o nervio e máis che doi. Tranquilo. Pois mire para lo dunha vez, ande. Ai. Como se non tivese fregresas nas que fixarse con máis gusto. Ai, pola Virxe Santísima, don Horacio. Ai! Bueno, xa sabes, nada de esforzos, nada de movimentos bruscos, nada de enseñar as uñas durante uns días, e se non me faz caso, despois non me chores. Vai por aí, anda. Ai. Acompáñate á porta. Non estou moi seguro de que Amelia vai agardar tanto repouso como debe. Ameace a vostede con poñerlle outra inxección. Xa verá como baixa as orellas. Vale. Veña, Camilo, moitas gracias. Deica. Deus. Como está, tía? Pois algo mellor. Se empeza a rosmar de novo. Podes ir preguntarle a ti, se queres. Non sei. Non se supón que non debe alterarse. Sí, outra discusión non vos convén a ninguna. Ana, ti tamén deberías descansar. Xa. Don Horacio, estiveno pensando e vendo como se puxeron as cousas. A cea de reconciliación non me parece tan mala idea. Alégrame que digas iso. O que non sei se todos aceptarán vir. Delmiro, Moncha, David, non te preocupes, encargo meu. Sóbranos que cear na casa, padre. Sóbranos. A cea é de menos. Eso irá a vostede. O importante é que os rapaces falen e que as familias se encontren. Sí, claro. E que Amelia lle hinche outro ollo a miña muller. Pois como non lle deu unha patada no cu, porque os dous ollos da cara xa están negros. Josito, ti como dito. Hoxe es máis parvo que onte, pero menos que mañá. A ver... Delmiro, escoite, o seu fillo necesita facer as paces con Ana. Aí estou con don Horacio e o alcalde. David non vai botar na casa toda a vida.
Pois que vaya para a casa do cura. Xa que tan preocupado está. Pero non, o matrimonio do seu fillo está en perigo. Terán que resolvelo eles, padre. Deixe de meter os fociños en todo. E o seu neto? Que vai pasar co seu neto? Moncha, e o neto? Que vai pasar con el? Non sigas por aí, Delmiro, Eu non vou a cea ninguna. Non vou e non vou. Pero, a ver, mamá. David, déixame a mí. Déixame a mí. Pero, Monchiña, co que che gusta a ti alternar cos curas. Confraternizar, papá, confraternizar. A cona, David, a cona. Mira, Delmiro, eu cos curas alterno se fai falta. Pero na mesa, con Amelia non sento. Vale, moi ben, pois ceas de pé como se fose un cóctel. Nin de pé nin de chonllos. Non penso poñer a outra meisela, porque xa non teño máis. Pero, mamá... Que me deixes a mí, David. Moncha, imos porque temos que ir, punto. Temos que ir a casa dos corvos, a cova dos que levan 2000 anos vivindo do conto, a mirarlle pra boca aos represores de almas. Bueno, vale, moi ben, Moncha, pois quedamos na casa, ala, contenta. Mamá, por favor, mamá. Por favor, teño que vela. Por favor. Mais vos vale defenderme, Ai! Ai, perdón. Perdón. E Moncha non che dixo nada dos rapaces? Diso non solta nin chío. Pero Puri segue dicindo que Ana vai pedir o divorcio. Pero iso é pecado mortal. Muller mortal tampouco será. Pois se un día ti me pide o divorcio, mátote. Mira se é mortal. A Puri tampouco se lle pode mirar moito pra boca. Non, que moi ler, xa anda todo o día latricando da xente, non? Como vos agora? Sindo non compares, que nós facémolo por ben. Claro, por axudar. Oxalá David e Ana se poñan a ben esta noite. Pasear todos a reitoral. Xo sei. Chamou Precios hai un pouco para encargar un lote de cousas. O que non sei é como convencerían a Delmiro. Boas tardes. Hola. Veño polo pedido, Lidia. Ai, moi ben. Collei as bolsas, indiño, que están na cociña. Eu? Claro que ti, eu teñolle que facer a conta, veña. Vai a modiña a vira ben onde polo os pés. E como vai a Amelia da ciática? A inxección que lle puxeron fíxolle ben. Pero claro, vai andar tesa uns días. Claro. E como foi? Unha mala postura? Eu penso que foi a carraxe. Estábase queixando do moito que lles gusta criticar nesta vila. Pois nin que ela non falase nunca. E nós non lle pegamos a ninguén, Leitas Precios. Son 32,60. Ah, xa atopei a canción perfecta para esta noite. Reunidos en el nombre del Señor, que nos ha congregado ante su altar. Celebremos el misterio de la fe, bajo el signo del amor y la unidad. A ver que tal sae todo. A ver. Que cousa bonita. Se precisas coro avisa, Ata logo. Que vaya ben, ala. Adeus. Sinda te cobracheslle. A conto fixaches a ti? Pero a compra dacheslle a ti. Anda, collei. Pero non íamos marchar para a cea. Non é para que comas, é para que leves. Xa estamos con numeriño de sempre. Ela nunca pode ir coas mans baleiras. Delmiro, dóeme a cabeza en xeral e os ollos en particular. Colla a bandexa. Non me dá a gana. Se os corvos poñen a comida, que poñan toda. Ou colles a bandexa ou lévala de gorro. Pero ti, ademais, puxeches a mondobó. Ala. Pero, solta a comida, non ves que despois non ceas. Moncha, Solta. Para, Moncha, que tiras. Ves o que fixeches? Píchelo. Que pasa? Por que berrades? Pasa que o teu pai é un energúmeno. Iso é o que pasa. Moncha, aviseite, que o ías tirar. Agora teño que cortar máis embutido. Papá, así mal empezamos, Anda, carallo, con esta xente, Titán. Titán, sai dai, home, non foces. Titán, sácate. Gustache sermón? Titán.
Moncha! Aquí salvouse todo, Iso podo facelo eu. Que dixo o médico? Hola, boas noites, Moncha. Hola, Delmiro Pérez. Benvido, David. Padre, non podíamos vir coas mans maleiras. Home, Delmiro, non tiña por que molestarse, gracias. Non me moleste ninguna, se agarrou da bandexa. Pique algo. Bueno, o mellor despois. Pasen ao salón. Don Horacio e Ana? Agora verás. Tranquilo. Ben, as copas van boca arriba e os panos en riba dos pratos. Supoño que quixo dicir, por favor. Ben pensado deixo estar. Non creo eu que aprecien os detalles. Os detalles de algunha levo os postos na cara. Un será meu, pero do outro fala con Puri. Isto, Amelia, non teño moi claro que hai que sacar primeiro. Ven comigo á cociña. Agora. Hola, Ana. Hola. ¿Cómo estás? Ben, ¿Él cómo se porta? moi ben. Extrañei vos moito. Amelia, por favor, intente controlarse. Que, xa me está botando a culpa? Deixose de culpas, lembre que estamos aquí para que Ana e David fagan as paces. Pois diga yo a Moncha tamén. Bueno, xa lle estaba dicindo a vostede bastante, ou non? Mire, don Horacio, que esa muller saca o pior de min. Vale, pois respire fondo, Amelia, respire fondo. Se non chega máis fondo ainda, ou quere quedarte esa outra vez? Pero que pasa? É que nesta casa non se cea ou que? Nuns minutos, don Crisanto. Va co castón de Delmiro ainda non veo. Acaban de chegar, agora mesmo, os tres. E onde están? No salón, onde quere que estean. E como os deixades sós? Sos non, home, están con Ana e con Preciosa. Pois iso, como os deixades sós? Don Crisanto, a ver o que vai facer. Egoísta. Eu non dixen iso. Ai, pois eu foi o que che entendín. Ves? Ela tamén te oiu. E faltalle razón, Mírame os ollos e dime se lle falta razón. Pero como os deixades sós? A ver, as recriminacións non levan a ningures, Ana. Eu cos nervios non paro de comer. Sí, a min pasa o mesmo. Pois coma, padre, coma. A ver, Ana, ti tamén dixeches que David era un desconsiderado. Eu? Pero é que aquí ninguén entende o concepto sen recriminacións. Ah, moi ben. Así que a mí non me falas, pero posme pingando. Iso non é certo. Non sei, sería Amelia. Desa sí que mo creo. E ti a ver se deixas de enredar tu cabeza. Don Crisanto, xa somos bastantes a discutir, Ya, e xa vexo ben que o facedes, xa. E non coma iso, que sabe de sobra que non pode. A ver, intentemos estar un minuto en silencio, por favor, un minuto, xa. Ya, don Crisanto, un anaquiño non lle fai mal, Eu me ácido úrico, que? Non podo, non podo. Don Horacio, ala, que vostede necesita coller forzas, veña. Delmiro, parece que están as cousas como para pensar en comida. Non lle pida sensibilidade que non sabe o que é. Pero, Monchiña, que fixen eu agora? Amarrarte o xamón mentras a muller do teu fillo está pensando en abandonalo. Eu non quero abandonalo. Pois é o que parece, Ana. Ti crees que é normal desaparecer da casa sen dicirme nada, estando como estás? O neno tamén é meu. Niso leva razón o teu home, nena. Xa me extrañaba que me apoyases en algo, tía. Eu apóiote, pero tamén che teño que dicir as cousas como son. Eu marcho daqui. Como que marches? Pero como que marches? Non ves que estás a piques de parir? Non penso seguir nesta casa. Pois ves a miña. Eso non deberías consultalo comigo. Se non che gusta, buscas un hotel. Papá. Gobernade vos, que carallo. Pero a niña, chamame. E parece que a cousa quedou algo mellor, A cea foi un Cristo. E David marchou da casa dos pais. E logo volveu para Lugo. Foi para a do cura. A reitoral, é iso? Para estar coa muller, sindo. Que va. Agora é Ana a que está na casa de Moncha. E o teu sobrinho sigue descoidando a súa muller. Bos días. Hola, preciosa. Pensei que xa marcharas. Non sen despedirme. Quería dicirvos que para min foi un placer estar de novo con todos vos. Para nós tamén, verdade? Xa que viñeches, teño aquí a conta das compras que deixaches a deber estes días. Ai, sí, muller, que cabeciña. Mira, son 99,70. 99, por ser para ti.
Vaya, pois sí que comprei. Ah, non trouxen a carteira. Vou buscala. Pero claro, ainda me quedan un par de recados por facer. Non importa, muller, xa pagarás noutro momento. Sindo! Como que non importa? Lidia era unha monxa. As monxas tamén fan gasto, ou non o ves? Pero podes pagar noutro momento, muller, ou mandar os cartos, eu que sei, por Don Crisanto. Pois xa facemos así. Pois ala, grazas, Ata outra. Ala, ata logo. Carallo, coa monxa. Un día que lle queda no convento, caga e mexa dentro. Non sexas animal, Josito. Pero si o de pagar o día non lle ten moito cariño, non? Pero canta tan ben. Iso si, ves? Pois moitas grazas por todo, don Horacio. Para mí foi un alivio ver que meu tío ten tan boa compañía. Nin que precisase coidadora. Vostede tamén fai compañía a mí, Don Crisanto. Canto vou botar de menos, meu tío. Ai. Veña, anda. Vaite, non fagas esperar así máis. Ella, disimule, home. Vostede tamén a vai extrañar. Non digas por nada, Horacio. Conduzo eu. Tranquilas. Se chego a saber que vos iades poñer así, non vos pregunto nada. Adeus. Extrañar, extrañarei. Pero que Deus se vexa marchar. Ande, deme amiga a bolsa pequena. Nada de peso, Amelia. Cando se recupere, xa collerá todo o que queira. Veña, veña. Pero, don Horacio, non ve que non estou tolleita. Faga o favor de quedar tranquila a descansar como lle dixo o médico. Sí, que vai mandar en min un de tapeirán. Don Horacio, é mellor que volva para Lugo, David, tens que estar preto de Ana. Pero se non me pode ver diante. Pois que tapo os ollos. Pero vos tedes que amañar isto. Amelia, exactamente, tedes que amañar isto. E máis faltaba tampouco para que naza o neno. Xa, iso é certo. Anda, ven, que che ensino o teu cuarto. Ai, don Horacio, e o señor bispo non terá nada que dicir deste convidado. Vai subir. Vaya modo, Amelia. Hai quen necesita axuda e non é capaz de pedila. Hai quen necesita axuda e non sabe a quen recorrer. E séntense sós, habendo xente ao redor. Pero estos son case 100 euros. Pois son 100 euros que aínda non cobrei, don Crisanto. Esta miña sobrinha. Pero veña, cobra, anda, cobra. Pero valme deixarse nunca. Porque son incapaces de ver o cariño que hai debaixo do barullo. A preocupación que hai debaixo das recriminacións. A necesidade que hai debaixo da ausencia. O cura, que ten as mulleres todas da vila levantadas en armas. Non sei que dicir. Diga que sí. O que pasa é que don Horacio ten vos a todos moi enganados. Gran, libertino, sodomita. Pero como lle chama iso? Ai, Virxe Santísima, iso é blasfemia. Non, sodomita non, Sodomita non. Vas levar unha caldeirada de paus. Só pouco. Como que un pouco? Non me fago responsable do que pase. Vale, moi ben, como sempre. Todo o que pase Louredo é culpa miña. Niso ten razón. E como vai ser unha muller o noso señor? E por que non? Porque é o noso señor. Iríase unha cabeciña. Non a sumisión, igualdade no sermón. Sí, home, sí. Que dixeches? Palabra do señor. Teño cara de mono, o sinto, Quero marchar daqui xa. Iso non lle quita o pendanga que é. Só fixen unha vez. E por algo sería. Tampouco hai que poñerse así. Que o pensara antes. Ai, Virxen Santa, a miña nena, don Horacio, a miña nena. Pediremos ao mesmo Papa. O que me faltaba, outro feminista. Non sexa bruto. Ti cala a boca, que todo isto é culpa túa. Pero que fixen agora? Enredar. Para preñala non lle daches tantas voltas. Foron 4 viños. 4 viños, Moncho. Cando me emborrachei eu con 4 viños?
Niso tamén tes razón ti. Desta non volvo a falarche da vida. Venga, está o que ven, acaba.